Unai e Luana. Estar atentos porque somos unas verdadeiras estrelas. Pois pode pasar calquera cousa esta noite. Non tuviramos que son fantásticos e auténticas estrelas. Un forte aplauso a Unai e Luana. Que lindos, por favor. Pois eu venho de chofer e el de sevillano. Sí, el ven así con jerseicito aquí. Verdad, por que o de sevillano? Porque... bueno, tengo que hacer de quen. Bueno, para el quen é sevillano. Vale, pues moi ben. Luana, como estás, cariño? Ben. Que tal? Bien. Xa saludei antes, cando viñeron a ensayar, estaban aí sentados, ela como unha auténtica princesa, ora máis guapa aínda. Estás guapísima, eh? Que che comprou vestido? La tita. Sí, que linda. A ver, eu quería preguntarle a Unai que lle pasou, que lle pasou, creo que foi cun disfraz ou cunha caixa de cartón ou que? Me gustou ponérmela, entonces me a puse, entón senteime e deume un golpe moi grande. E non diches salido dela, non? Non. Quedou atascado. Quedou atascado. Queríase disfrazar de robot cunha caixa de cartón e non puido sair desa. Así que, a ver como sai hoxe. De peores apuros sairás na vida, non te preocupes. Seguro que sí. Además, sairás sairoso. E Luana, quen lle vai dicir con 6 aniños xa na tele, Fai ilusión? Bien, sí. Claro que sí, non lles vou a pedir que falen máis porque estas idades o que teñen que facer é disfrutar, xogar moito, estudiar un pouquiño, e bailar. E para iso están aquí. E para bailar moderno, non? Si, eles fan baile moderno, neste caso hai diferencia de idade, Unai ten 8 anos, ela 6, pero Unai está super contento de poder axudar a Luana en todos os pasos de baile, verdade, Unai? Sí. E hoxe o vas a demostrar. Sí. Por suposto. E nos vamos de aplaudir moitísimo a Unai e Luana. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a flying girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your darling. You're my doll, rock and roll, feel the glamour and thing. Kiss me here, touch me there, hanky panky. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. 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 We're just getting started. Oh, I love you, Ken. Moi ben, aí están saudando Unai e Luana, recordámosle 8 e 6 anos. 6 anos, unha princesa, que tal? Contenta? Sí. Claro, despois cando te vexas despois na casa, cando se pasemos o DVD, cando te vexas repetido na páxina da CRTVG, da Televisión de Galicia, en internet, xa estades colgados para toda a vida, para a posteridade, Eso é moi importante, vale, Unai? Sí? Sí. Contentos? Sí. Nós tamén. Por favor, Damián, un bamboleo para os nosos nenos. Pois, Piñeiro, eu non sei que lle fixo máis ilusión a Luana. Se bailar na tele ou bailar con tacóns, porque leva 2 semanas sen quitar os tacóns. É verdad que leva... É a primeira vez que pos tacóns? No. Sí.
Home, leva todos os días, No, todo este mes, seguro que é sen presumida e quitalos. seguro que xa se mirou o espello máis dunha vez costa a cos. Bueno, graciñas, Piñeiro, Lemos. Gracias a eles, que foron estupendos, vale? Gracias aos dous. Aplaudan por aquí comigo. aplaudan os nosos nenos, os bailaríns. Futuro do baile está aquí.